A 19ª edición do Salón Internacional do Libro Infantil e Xuvenil en Pontevedra aterrará no Pazo da Cultura do 6 ao 29 de abril con moitas novidades e pisando forte, xa que neste ano contará con máis de 150 actividades. E decir, por último, que o Salón do Libro, hoxe é quen de presentar unha programación internacional deste calibre grazas ao posicionamento que Pontevedra ten internacional. Eu quero salientar que este evento, o Salón do Libro, tuvo nos xornais mexicanos como Progreso e El Economista, que son xornais que teñen ao redor de 40 millóns de lectores, unha destacada recoñecemento nos medios nestes medios de comunicación pola presencia importante que México vai ter en Pontevedra. É dicir, Pontevedra en este momento en México está sendo, creo que, un lugar de referencia. Unha edición que se engloba baixo o título Mulleres de Conto, xa que a perspectiva de xénero estará moi presente ao longo destes 23 días de celebración. Nos dicíamos, cando anunciamos o tema, que as mulleres de conto para nós non eran solamente as protagonistas dos contos, sino que tiña que ver con todo o que haxa ao redor das mulleres dentro da literatura, da ilustración, da creación, da industria do libro. Entón, todos os aspectos, todos os contacontos, todas os espectáculos musicais, todo vai atravesado con unha perspectiva de xénero moi potente. Un salón que nos traerá moitas novidades, exposicións, a cultura de México, o Congreso de Mediación Lectora e, como non, tamén o tradicional, o de todos os anos, música, teatro, espectáculos para bebés, pequenos, mozas e mozos, obradoiros, contacontos. Do 6 ao 29 de abril, o Pazo da Cultura será o epicentro da actividade cultural na Boa Vila.